Pois estamos así un pouco descolocados, podríamos decir, ou desinformados, non? No sentido de que, efectivamente, fai uns días se falaba de que se iban a empezar a comprar unhos terrenos para esta ubicación. Hombre, xa casi 3 anos despois, xa casi parece que viva sendo hora que se empezaran a comprar esos terrenos, non? É dicir, que alguén terá que dar explicacións por que dese retraso. E, por outro lado, aínda non existe un convenio firme, firmado, de que eso se vai a executar, e, polo tanto, as nosas dúdas en ese aspecto. E despois eu quería falar tamén da situación económica do Concello de Narón, é dicir, que eso de que se van a comprar, para eso é necesario partidas económicas, non? E todos sabemos que a situación económica do Concello de Narón, a situación económica a que elevaron tanto o Partido Popular como Terra Galega polo seu despilfarro, polo gasto que estuveron facendo de promoción deles, en gasto en publicidade e propaganda, deixou as arcas municipais exhaustas, non? E uns presupostos inflados, incluso con este problema que se nos aveciña tamén, de que o que se recibeu do Estado vamos a ter que devolver para o ano 2000, do correspondente ao ano 2008, se non me equivoco, casi 800.000 euros é o que vamos a ter que devolver, pois a situación económica do Concello de Narón é bastante complicada, non? Por lo tanto, eu todas estas cuestións que estuveron salindo os últimos días de que se van a empezar a comprar os terrenos, en principio, teño as miñas dúdas sobre que eso sea verdade, e máis me parece propaganda e publicidade que realidade, non? En todo caso, todos desexamos que o tema sanitario e de infraestructura sanitaria en Narón se resolva para ben e se resolva canto antes, e iso é o meu desexo, ainda que teño as miñas dúdas, creo que razonables e fundadas, de que, bueno, tanto a situación económica como este deslealtade que está existindo entre o Partido Popular e Terra Galega logo do pacto de goberno pode dificultar moito eso, non? Un dos motivos que decía o Concello respecto ao retraso deste proxecto do Centro de Salud era que o suelo era rústico, entón eso había dilatado o proceso, non? O había un pouco complicado. Bueno, o suelo ten unha clasificación que non é unha clasificación de onte, non? É unha clasificación que atuvo sempre, que atuvo incluso cando se decideu esa ubicación, é dicir, que non debería de coller por sorpresa a nadie, non? Eu creo que é unha disculpa, non? Eso que, si efectivamente, eso que din o goberno actual de Narón, pues está o que está disculpándose, non? Son disculpas de mal pagador. A realidade, eu volvo a decir que non hai un proxecto claro ainda, non está concretado un proxecto concretado, e non hai capacidade económica, non? E hai uns problemas de capacidade económica para poder facer eso, non? Bueno, esperemos que ahora sí ya arranque el proyecto y por fin se pueda realizar este servicio tan necesario, non? Eu decía antes, non? É dicir, o noso desexo é que sea así, pero tamén a veces son os desexos e outra vez é o que vemos a realidade, non? E, bueno, estamos preocupados desde o Bloque Nacionalista Galego, pois porque eso se poda materializar, non? Polo que eu comentaba anteriormente. Pois, Pablo Villamar, muchísimas gracias por haber venido a Espacio Abierto e, bueno, pois mucha suerte de cara a las elecciones municipales. Muchas gracias, moi boa tarde. Bueno, y nosotros lo dejamos aquí, volvemos el próximo día en Espacio Abierto. Muy buenas tardes.